O BNG da Pobra levará ao Parlamento galego o mal estado da rúa Xerardo Fernández Albor e a súa continuidade ata o Paseo dos Areos. A zona está en moi mal estado, co firme cheo de fochancas, o que representa un perigo tanto para os peóns como para os vehículos. Segundo explican os nacionalistas, a conservación do lugar depende exclusivamente de Portos de Galicia, que non asume as súas responsabilidades. As rúas que veñen desde a estación de autobuses hasta a parte posterior da Praza do Mercado, da Praza do Peixe, están nun estado lamentable, pésimo. Esas rúas son titularidade de Portos de Galiza, aínda que nos cobra por cada feira que facemos cada un dos mércores, pola feira local dos mércores, en cambio non asume as súas responsabilidades no mantemento e bo coidado destas dúas rúas. Xa que non viña a solución dentro do eido municipal contactar co grupo parlamentar do BNG no Parlamento de Galiza e levar así isto a nosa Cámara Alta para que Portos de Galiza asuma a súa responsabilidade e leve a cabo as obras que sexan necesarias para a mellora destas vías. O deputado autonómico Xosé Luís Rivas achegouse tamén á Pobra para comprobar o deterioro destas rúas. Acabo de sufrir esa falta de sinalización, é dicir, aparquei aí e realmente é un galimatías. Imagínome esta aparcadeiro e estas rúas supertransitadas no Brao. Realmente é un labirinto, non? Un pensa, cando ve o firme desas rúas, pensa que están á espera de seren arranxadas para cando chegue o Brao. A min a sorpresa é cando un se entera de que foron arranxadas hai un mes. De verdade, é unha tomadura de pelo. Este tipo de tomaduras de pelo, pois, procuramos poñelas de manifesto no Parlamento, a ver se alguén se fai eco das, polo menos das reclamacións realmente xustas da veciñanza, non é? Eu penso que isto é, perdónenme a palabra, un cachondeo, non? O que se fixo aquí.